deixe. Quero ler algo porque se non leo xa non sería. Así que, queridos veciños, veciñas, hoxe, despois de 13 anos ao cargo do Concello de Vilamartín, ademais de outros dous como concelleiro, falo por última vez como alcalde e falo cunha mestura de emocións para poñer punto final a unha etapa moi intensa, exixente e complexa que marcou profundamente a miña vida. Cando asumín a responsabilidade de ser o vosso alcalde, fíxeno cunha chea de ideas e coa ilusión de servir ao meu concello e de traballar por cada pobo, por cada veciño, tanto se me votara como se non. Mirando cara atrás, podo dicir que cumprimos os meus obxectivos. Superamos momentos durísimos, como a pandemia, os incendios. Os incendios do verão pasado que foron tremendos. Outros inesquecibles, como o día que se celebraron en Corgo máis Letraiga de Casa. Nestes anos, melloramos os servizos de alumeado, reidas de auga, así como os accesos ás rúas dos pobos, Correxais, Cernego, o Mazo, San Vicente, Portela, Arcos, Arnado, Tenouta, Córgono, Vilamartín e San Miguel. Foron proxectos, moitos proxectos acadados, moitos os que están en marcha aínda e outros moitos os que quedan solamente esbozados, quedan marcada unha línea que entendemos que se vai a continuar. Afrontamos desafíos económicos, sociais, medioambientais, pero os maiores logros do municipio do corazón da comarca de Valdeorras acadáronse gracias ao esforzo, á unión e á xenerosidade que demostrou e demostra a nosa xente a través dos grupos de voluntarios de equipo de protección civil e das distintas asociacións que dinamizan a vida dos povos. Foi un traballo ímprobo. As asociacións estoulle tremendamente agradecido. Dinamizaron a vida nos povos. Foi un gusto traballar con todos eles. Aínda que tuvemos momentos complicados e difíciles, pero foi un gusto, porque sempre estuveron disponibles. Cando chegamos había moi poucas asociacións, e casi ninguna delas estaba traballando. Ao final, esas asociacións fixeron un traballo impresionante durante todos estes anos. Desde os coveiros, que fixeron cantidad de cousas, as asociacións como veciños e veciñas de San Vicente, de Cernego, de todos estes pueblos que fixeron as súas propias asociacións e tuveron cantidad de detalles a hora de facer traballos polo povo. Nese sentido foi impresionante. Durante este tempo aprendín que nun pobo pequeno a política non vai de siglas. Non vai de siglas nin de cores. Vai de persoas. Vai de veciños. O que menos lle importou aos veciños é se era roxo ou se era azul. Importáballe que estuveras. Por eso, os que vides detrás, esa é unha teima que ten que ser así. Os veciños, nun pobo pequeno como é o noso, o que queren é ternos aí.